Na miña familia do pan de cea. É o mellor do mundo. Ten moito traballo, é artesanal totalmente. Leva 7 horas unha fornada, desde que empezas hasta que terminas. Agora temos a amasadora, pero antiguamente amasabas a mão. Que eso xa é única máquina que temos no forno amasadora. Despois o resto todo da panadería faise todo a mão. Os panadeiros tedes vos brazos. Carai, é que fan falta. E eu xa amasei a mão. Sí, algún día. Hoxe estou retirada, pero xa amasei a mão. Antes amasaban na casa e levábano. Antes os fornos caeuse restaurados en cea. Amasábamos na casa e despois íbamos a eses fornos. Pero ahora, claro, ahora cada un ten o seu forno na casa. Bueno, olles, agora vouche facer unha demostración, cortalo a mitad, porque para degustar a xente, non? Se non, podese cortar como se queira, en rodajas. Hai que non... Este así, non? Agora hai que non corta así en racións, así en rodajas, como se queira. Non ves? A corteza, claro, este é un pan que leva 2 horas de forno. Entonces, claro, a corteza é un poquinho máis gruesa, pero ves, só é a corteza. É un pan que se conserva 5 días, por non dicir máis, Nos estámoslo, por exemplo, mandando para fora, para moitos sitios. Consérvase de maravilla. Isto é o que se di pan. Eso. Está mellor, que antes está rico, pero ainda está mellor para outro día, dentro de 2 días ou 3, que está máis feito. Non ten aburrido? Non. Está vosa? Sí, Ese pan quen o fa? los abuelos. Túa neta come pan? Sí. Pan con nocilla. Eso sí que non se cansa nunca. O chocolate ou nocilla. Eso siempre. Pero pan deste. O pan